soa e hai días que estou on fire aquí na Praza Roxa onde rula o capital na sala de xogos fun grande tempo atrás agora todo cambiou ás 9 abre a sucursal. Isto é un atraco, vinos na televisión, sei como van. A ver, cabronazos, aínda colle outro millón na bolsa de área central. Noites enteiras procurando o destino final e nos xogos sen fronteiras San Marino non pintaba mal. Nos rañafeos aínda escoitan os Dire Straits. De onde veño eu as cousas non van tan ben. Isto é un atraco, chegarei ata o final por unha vez. Adeus, cabronazos, ponme un paraíso fiscal como fan os do PP. Na, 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 na.